As raíces culturais son fundamentais para entender a nosa identidade e preservar a nosa historia. A cultura dun pobo, as súas tradicións, a súa linguaxe e as súas crenzas son os alicerces que nos conectan co pasado e nos permiten seguir avanzando no futuro. Cuidar e transmitir as nosas raíces culturais é esencial para fortalecer a nosa comunidade, respetar a diversidade e manter viva a memoria colectiva. Ao valorizar o que nos define, aseguramos que as próximas xeracións tamén poidan sentir orgullo das súas orixes. Aquí está o mapa do pobo. Onde comezamos a nosa vida? Primeiro, podemos ir á igrexa vella. Din que ten case 200 anos, tío. Sí, e despois podemos visitar o cruceiro do Cristo Sedente. Está moi ben. Sí, e non podemos esquecer o campo de concentración, está moi guai. Entón, xa temos ruta. Igrexa e cruceiro. Non, pero xa nos esquecíamos da aldea medieval e do castro de Méndez. Non é verdade. Preparados para descubrir a nosa aventura? Sí, imos alá! A igrexa da parroquia de San Pelayo de Sabugueira, destacada pola súa arquitectura tradicional galega, consagrada a San Pelayo, o edificio combina elementos de estilo románico e barroco, reflectindo as transformacións arquitectónicas ao longo dos séculos. Este templo é un espazo fundamental na vida comunitaria da parroquia, onde se celebran actos litúrxicos e eventos culturais. O cruceiro con Cristo Sedente de Lavacolla é unha das iconas máis peculiares do Camiño de Santiago. Súa singular representación de Cristo sentado é unha imaxe pouco habitual nos cruceiros galegos. A figura de Cristo aparece en actitude serena, reflectindo quizais o descanso final antes da chegada á Catedral de Santiago. Este cruceiro está tradicionalmente vinculado á tradición xacobea. O campo de concentración de Lavacolla foi un dos centros de reclusión establecidos polo réxime franquista durante a Guerra Civil Española e a posguerra. Os presos foron empregados principalmente na construción da infraestructura, incluindo o propio aeroporto de Lavacolla. Como noutros campos de concentración franquistas, os reclusos sufriron fame, enfermidades e abusos. A súa memoria permanece como símbolo de represión franquista en Galicia. Tradicionalmente, os peregrinos detíñanse aquí para purificarse nas augas do seu regato antes de entrar en Santiago, nun xesto de limpeza física e espiritual. Este costume simboliza a preparación para o encontro coa tumba do apóstolo. Hoxe Lavacolla chega a ser un punto de referencia para os camiñantes, que cheos de emoción saben que están a piques de culminar a súa viaxe tras longos días de esforzo e reflexión.